As farmacias rexistran unha alta demanda do tratamento para deixar de fumar. Os profesionais sinalan que non é milagroso, senón que hai que seguir o pautado para poder abandonar este hábito. Comezar o ano cunha lista de propósitos é habitual e un dos máis repetidos é deixar de fumar. A xente está a tomalo en serio, xa que as farmacias da comarca están a rexistrar un alto volume da demanda do tratamento que hai para abandonar este hábito. Está funcionando moi ben, desde fai 2 ou 3 meses hai esas marcas comerciales que están tirando por eso e está funcionando moi ben. Hasta fai pouco había o típico que era os pitillos, os chicles de nicotina, os caramelos. Aquelo funcionaba, pois non era un éxito moi grande, non había unha estadística moi grande así de que resolvese, pero con este novo tratamento, pois o éxito é bastante altísimo. A estadística demóstranos aquí da xente que coñecemos e é un éxito bastante grande. É unha medicina cara no sentido que costa 100 e pico euros, pero polo de agora si está financiada polo seguro, queda pois eso, a xente según o seu CIP máis ou menos na mitade ou menos, e merece a pena, porque nun mes garantías de que se deixa facendo ben, evidentemente. Seguindo as pautas marcadas, hai unha alta porcentaxe de éxito e o paciente elimina ese hábito tabáquico, claro, e está sendo un auténtico éxito, sorprendentemente, sorprendemos a todos. E si está tendo mercado, a xente anímase a probar. Nos aquí da xente que tratamos, que foi moitísima, pois podo decir que hasta onde coñecemos recaería unha persoa, así, non, pero porque non cumpliu como tiña que ser, porque realmente, claro, cada semana hai que ir modificando o procedimento, non, a dosis. Pero xa che digo, un mes e é espectacular. E apunta que o máis conveniente é acudir ao médico de atención primaria para levar un control e seguimento do tratamento. Para que tamén haxa as estadísticas, para que tamén haxa ese seguimento. E non costa nada facelo a través do médico de cabeceira, e xa digo, está actualmente aínda sigue financiado, e bueno, de aquí recomendamos evidentemente xente que queira abandonar o problema de fumar, pois que se apunte a esta campaña, claro. Cada vez son máis as persoas que elixen deixar de fumar, xa que se trata dun hábito que daña moitísimo, pero a todos os niveles. É unha cousa moi... O do tabaco é terrible. E entonces, claro, a xente cada paso... Tamén entendemos, é moi humano ver que, claro, é un hábito moi difícil de quitar. Moi difícil. O da nicotina, eso é terrible, porque aparte xa non só é unha cousa química, unha adición, sino é tamén o couso social que che xenera, todo eso secundario, non? E é moi difícil. Por iso che digo que é un gran éxito desta medicación, en un mes, eliminar totalmente esa dependencia tan grande que supón. Fumar é un dos hábitos máis dañinos, xa que afecta todo, a nivel pelo, a nivel piel, todo, é unha cousa terrible. O tabaco é unha cousa a nivel corazón, a nivel todo. É unha circulación co que eso representa. A todos os niveles, o de fumar é terrible. Polo que sinala que é moi importante dar o paso para deixar o tabaco.